Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Que tal, como están? Benvidos ao Preguntoiro. Hoxe imos falar de viños. Acompáñanos o sumiller do restaurante compostelán Don Quijote, Ricardo García, que estivo no certame nacional La Nariz de Oro. Ricardo, benvido. Hola, bons días, que tal? Ricardo, que contanos como foi esa experiencia en Madrid. La Nariz de Oro é un certame no que participaron 63 sumilleres de toda España. Ali estaba Ricardo. Que tal, como foi a experiencia? Moi boa, foi unha experiencia boa. Estivemos ali seis sumilleres de aquí de Galicia participando, foi unha experiencia moi boa e moi enriquecedora, porque aprendes un pouquiño, non só que estés ali, senón que aprendes un pouco dos compañeiros de profesión. Erades 63, como dicimos, como se sentía ali, entre tanto experto? Hombre, sínteste ben, porque son compañeiros, ao fin e ao cabo, de traballo e tal, pero hai un peliño así de competencia, pero pouca, máis ben é compañerismo que calquera outra cousa. Era o primeiro concurso ao que ia? Si, este foi o primeiro concurso de cata o que teño ido. De momento non me presentei a ningún outro, este parecía bastante interesante, entonces anotámonos, pasamos unha semifinal aquí en Galicia, e despois xa nos mandaron a final en Madrid. E que pasou en Madrid? Non sei se contaba que pudera gañar ou como foi? Bueno, en Madrid eu non iba con idea de gañar, sinceramente, pero en Madrid pois o que fixemos é valoramos unha serie de viños de toda España, blancos, tintos, espumosos e dulces, durante o primeiro día de concurso. No segundo día fixemos o que é o concurso de cata en sí mesmo, entre os sumilleres, que consiste en identificar un viño de entre 4 viños casi iguales, identificar un solo polo nariz. A proba consiste en ter os 4 viños diante, ti probas os 4 viños, fas unha cata completa dos 4 viños, tes 15 minutos para facer cos viños unha cata completa e memorizala. E despois sales da sala, volves a entrar e cando se entra só hai un viño nunha copa negra na que non podes apreciar nin o color, nada, nin tampouco a podes probar. Solo mediante o nariz tes que identificar cal dos 4 viños e facer a cata completa de memoria. O sea, é un concurso curioso, cando menos. Iso parece complicado. Non sei se hai que practicar moito para chegar a ter ese olfato, digamos. Hombre, complicado, sí, parece un poquinho complicado, pero bueno, isto da cata é como todo, identificar aromas. Cualidades, ter a nariz un poquinho non desarrollada, máis ben educada, o sea, probar viños habitualmente, con xente a poder ser, porque non é o mismo probalo solo que identificas unha serie de aromas que probalo con máis compañeiros, que ti identificas os aromas habituales que a túa nariz percibe, pero os compañeiros din, non, pero eu tamén percibo outro tipo de aromas, entonces a partir deso vaste formando, vas aprendendo da xente coa que catas, o sea, para aprender un pouco de cata, sobre todo hai que catar con máis xente, para ir aprendendo do que a outra xente sabe, que ti aprecias ou non. A maioría das veces non aprecias todos os aromas do viño, cada nariz é diferente, entonces só aprecias certos matices. Practicando un pouquiño a diario é fácil coller a man para poder identificar viños e aromas. Entón podemos animar a calquera persoa que o poida facer. Non quizáis chegar a ser tan experto, pero si a facer unha cata. Non hai que ter unha cualidade moi especial. Non, a verdade é que eu teño clientes que non son especialistas en viños, son aficionados e que teñen unha capacidade de identificar viños e de cata excepcional, pero é basicamente porque beben viño habitualmente nas comidas, gústalles comparar cos sumilleres dos restaurantes ou cando van a un bar, gústalles preguntar, comparar, etc. Entonces teñen unha capacidade moi boa de distinguir viños. Non son nin profesionales nin nada parecido, simplemente xente que está interesada e que come habitualmente con viños. Para a xente que somos inexperta nisto das catas,
Cal é o proceso dunha cata? Que se valora? Bueno, nunha cata valóranse varias cousas, fundamentalmente tres, que son o color do viño, o aroma e máis o sabor. E despois hai unha valoración acerca do equilibrio entre as tres cousas, se están equilibrados o sabor, o color e o aroma. Non sei se moitas veces ou algunha vez tendes visto un sumiller cunha copa de viño poñendo así a copa de viño contra un fondo claro, un fondo blanco poder ser, eso é para identificar claramente o color do viño, as tonalidades do viño, e que identificar se ten algún tipo de pozo ou algún tipo de turbiedade. Eso é o primeiro que se fai normalmente. Logo lévase ao nariz, olfatease o viño e inténtanse buscar, sobre todo, que non teña defectos o viño, que non teña un aroma a corcho, que non teña un aroma o que se di tradicionalmente avinagrado, que non teña defectos, basicamente, porque os viños o único que se poden rechazar realmente é se teñen un defecto, despois podenche gustar máis ou menos, pero rechazas un viño pois cando ten corcho, cando ten unha acidez elevada, buscar cousas que estén fora do que pode ser un viño corriente. Despois deso, pois xa o máis importante, lévase a boca, saborease, a mesma historia. Inténtase que o viño non teña defectos. Se un viño non ten defectos, podes aceptar. Mismamente, cando se leva a boca, ao final, sempre tes un aroma pola vía retronasal, ou sea, pola boca. Eso tamén, bueno, é importante a valorar. Entonces, pois, identificas e valoras o color, o aroma, o sabor, e finalmente que todo eso este en equilibrio, que non teña pois un aroma moi potente que logo en boca sea moi flojo, ou ao revés, buscas un equilibrio entre todas esas cualidades. E de onde lle ven a vostede esa afección polas catas, polos viños? Bueno, meus pais teñen un restaurante, empecé traballando en restaurante, en hostelería, sempre metido entre viños desde neno, entonces, pois, non é unha cousa que digas dun día para outro, dedícome aos viños, non, sempre fun probando viños desde pequeno, gustaba moito probar viños, comparar cos clientes que viñan por ali, falar de viños, entonces, pois, vaste metendo no mundillo e a base de experiencias e formación, pois, aprendes un montón. Nas catas hai que estudar, porque teño entendido que en La Nariz de Oro algo pasou con esa parte teórica. Hai que estudar bastante, non para a cata en si mesma, pero bueno, para a cata en si mesma convén probar moitos viños, de moitos tipos, porque cantos máis viños probes, máis aromas identificas, máis formada tes o nariz, pero despois na proba da Nariz de Ouro, a parte da proba de nariz, había un examen teórico de procesos de fabricación do viño, de tipoloxías de viño, bueno, viño e incluso outros alcoholes, ou sea, whiskies, etc. E aí na proba teórica foi onde pois, suspendemos e non tivemos oportunidade de gañar o concurso. Pero bueno, se volvemos ao concurso vamos a estudiar máis e intentar mellorar os resultados. Contábanos antes que se atopa clientes que teñen moito coñecemento de viños. Non sei se pensa que unha persoa que en principio non lle guste o viño pode chegar a gustarte. Eu penso que sí. De feito, un caso concreto, a miña muller, cando empezamos a saír, non lle gustaba o viño. Eu, que era aficionado ao viño, parecíame unha cousa moi extraña que a alguén non lle gustara o viño. Entonces, buscando viños concretos para ir introducindo e tal, conseguín que lle gustara o viño, pero ademais con bastante facilidade. Dixen, isto vai ser difícil. Pero non, escollín 2 ou 3 viños así que a mí me parecía que para unha persona que non lle gusta o viño eran suaves, aromáticos, ou sea, non moi fortes no alcohol, gustoulle desde o primeiro, o sea que penso que a experiencia poderíamola repetir con casi calqueira persona que non lle gusta o viño. Bueno, hai que buscar un viños cunhas características pois un pouquiño adaptadas a xente que non lle gusta o viño, que non sean moi fortes en nariz, que non den un grado alcohólico moi forte na boca. Penso que calquera persona lle pode gustar o viño, empezando así suave. Vou ter que practicar entón un pouquiño, porque eu tampouco é que sexa moi de viños. Non, pois A ver se lle collo gusto, entón. Eu penso que sí, digoche que buscando uns viños adecuados,
non fai falta gastar moitos cartos, que hai viños a un precio, relación calidad-precio estupenda. Penso que podes encontrar un puntiño e que a partir de aí avances ti sola no viño. Penso que non é imposible, é bastante fácil. Bueno, outra curiosidade, hoxe en día escoitamos falar moito dos gin tonics. Sí. Están de moda, vas a calquera sitio e sempre teñen unha carta de gin tonics. Pregúntome eu se o do viño tamén vai por modas, que se pon un de que colle fama e veña todo o mundo quere probar. Pois non igual tan forte como o gin tonic, pero sí vai por modas. Hai viños que se venderon fai 15 anos excepcionalmente ben, e que agora desapareceron das cartas e do mercado prácticamente. Hai viños que fai 5 anos ninguén coñecía ou ninguén vendía e que agora son pois entre os 5 ou 6 que máis se venden no mercado. Sí, vai por modas totalmente. De feito, a xente tamén cambia de gustos. Entonces, as modas pois consisten en adaptarse ao gusto do cliente. Por exemplo, os tintos galegos fai 15 ou 20 anos prácticamente non se vendían tintos galegos embotellados e agora mesmo pois véndense moitísimos. O sea, que o viño galego vaille ben agora mesmo. Sí, o viño galego vaille ben, ten unha boa calidade, temos uns viños excepcionales, os blancos son maravillosos e os tintos tamén son bastante bons e a máis estamos millorando moi rapidamente nos tintos, que fai uns anos non tiñemos unha gran calidade de viño tinto e agora mesmo hai uns tintos galegos excepcionales, cunha relación calidad-precio moi boa e que se poden comprar e comparar, incluso están valorados nas guías de viños, a famosa guía Parker, incluso cunhas calificacións moi boas. E co precio que teñen, comparalos con outros viños da mesma calificación, lévache a compralos. Pois un placer, Ricardo, falar de viños, e antes de despedirme, como a mí me gustan moitos deportes e sei que estiveches no Muebles Compostela, que tal foi esa experiencia como ciclista? A parte dos viños é a túa outra afición? Sí, unha das miñas pasións, sí. Foi maravillosa. Eu estive no Muebles Compostela 5 anos, correndo con eles, e fan unha labor excepcional porque non só é a parte de competición do equipo, sino que, sobre todo, eles considéranse unha escola de ciclismo. Entonces, enseñan os rapaces a andar en bici, a respetar os sinais de tráfico, enseñanlles compañerismo, o sea que, aparte do que é o deporte en sí mesmo, teñen unha serie de valores estupendos para a xente nova. Ricardo, moitísimas grazas por estar aquí connosco e no próximo concurso moita sorte. Estudiar algo tamén. Hai que estudiar. Moitas gracias. Pois nos acabamos aquí o noso preguntoiro, mañá voltamos con outra entrevista. Graciñas por atendernos. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.